Muy boa xente, que tal, como estades? Benvidos un día máis a Non Vale Furar. Esperemos que estedes realmente ben neste final de setembro, que estedes disfrutando da vida ao máximo, como sempre vos digo. Nada, hoxe imos traer un material moi moi chulo, porque é moi semellante ao que fixemos o outro día ca Terceira Federación, porque imos destacar un futbolista de cada un dos equipos galegos que compiten na Segunda Federación. É dicir, os equipos son AS de Compostela, o Arenteiro, o Bergantiños, o Coruxo, o Polvorín e o Ourense Clube de Fútbol. Que xogador quero ver con especial atención esta tempada? Pois imos descubrilo en breves instantes. Xa sabedes, se queredes poñer vos o voso comentario o xogador que máis vos apetece ver de cada equipo, co que hai que andar moi atento, xa sabedes, deixádeo nos comentarios, lemos todo e aló, imos co vídeo, xentiña, son Dani Cabo e isto é Non Vale Furar. O Arenteiro de Fran Justo é un equipo moi, pero que moi bancable, pinta moi ben a tempada para os dos Piñedo, e por iso, neste conxunto, é moi complicado mencionar só un futbolista, así que vou facer unha pequeniña excepción, de verdade, a única excepción que vou facer, para mencionar a tres futbolistas diferentes. O primeiro é Antón Escobar. O Arenteiro segue crecendo pouco a pouco e despois do seu bo curso no Bergantiños colle galóns neste Polvo Mecánico como nove titular. Gañas de ver a súa capacidade anotadora no Espiñedo. Se mellora o curso anterior, demostraría estar capacitado para subir unha categoría como mínimo. Os outros dous futbolistas veñen con gañas de demostrar que poden rendir a un nivel moi alto nesta segunda ref. Martín Lamelas e Manuel Romay. O primeiro procede do Bergan, onde perdeu algo de importancia a tempada pasada a pesar de ter uns bons números. Lamelas volve á provincia de Ourense cun míster que o coñece ben como é Fran Justo. É moi posible que esta sexa a súa tempada. Outro futbolista con gañas de reivindicarse é Romay. Todos coñecemos a calidade do veterano mediocampista. Despois da súa grave lesión, quere volver a ser ese futbolista diferencial que vimos en Pontevedra. Moito ollo con este Polvo Mecánico. O maior logro neste mercado de fichaxes do Coruxo foi reter a Óscar Castellano Chiqui. O habilidoso extremo contou con ofertas de superior categoría, pero decidiu quedar un ano máis no campo do Bao. Será moi interesante ver se é capaz de manter o nivel superlativo que demostrou a campaña pasada. Teño ganas de ver a Chiqui, porque sí, a calquer amante do fútbol gústalle este tipo de xogadores. Rápido e con gran facilidade para encarar os rivais, e dos futbolistas máis diferenciais de toda a liga. Se segue co seu nivel, non sería estrano velo nun equipo de Primeira Federación. No Bergantiños, un equipo que fixo bastantes cambios no seu plantel, teño moitas gañas de ver a Carlos López. O segundo punta de 26 anos arrincou o curso como un tiro e parece que vai dar un salto na faceta goleadora. Xa leva 3 goles, un menos que o ano pasado e os mesmos que na 2021. Acostumado a furar redes rivais, o xogo de Charlie neste Bergantiños é chave. Ten unha zurda prodixiosa e é indispensable para Xosé Luís Lemos. Talento a raudales, atentos ao seu curso. Na S de Compostela estáme cheirando un pouco a un novo caso Pablo Durán. Darío Germil, amigos. O santiagués chega á súa cidade procedente do Gran Peña, onde anotou 18 goles en 31 partidos na preferente. O salto de categoría non parece afectarlle, posto que xa se asentou no 11 de Fabiano e marcou na xornada inaugural. Santiago confía moito nel, espera un rendemento alto do xoven dianteiro. Rematador e cun físico envexable, non me sorprendería que Darío chegase a dúcia de goles esta tempada, unha cifra moi boa para os seus 20 anos. Xa sabedes da calidade da que dispoñen a maioría de filiais. Este Polvorín, este Lugo B, non é unha excepción, posto que o equipo dirixido por Roberto Trasorras é moi interesante, con futbolistas dun talento bestial dende a porta, onde temos a Julen na defensa, con futbolistas como Óscar Trín ou Iago Parga no medio do campo, con Fidalgo, con Dani Vidal, Cescotos, Iago Novo, ou na dianteira con Xavi ou David Rojo.
Porén, teño especial gañas de ver como rinde nesta categoría Álex Ramos. O espigado futbolista de Arteixo levaba varios anos demostrando que a terceira federación se lle quedaba pequena. É o momento de demostrar que pode ir sobrado nesta segunda. Comezou moi ben a tempada a pesar de que non están chegando resultados. O 10 albivermello fixo a pretempada co primeiro equipo e quere seguir crecendo. Tan só 22 anos e xoga como un veterano. Que siga medrando. E por último viaxamos á cidade das Burgas, porque no Ourense Clube de Fútbol xoga Jerín. Aínda que tamén quero ver o rendemento de homes que se saíron na terceira red, como Tiago ou Hugo Sanz, o todocampista caboverdiano é o líder indiscutible deste equipo. O seu curso pasado foi un recital e será moi interesante ver se pode ser igual de superior unha categoría por enriba. Físico top, chegada e calidade con balón, este home teno todo. O outro día xa marcou un gol moi do seu estilo ante a SD Compostela. Coidado con Jerín, amigos. Pois isto foi todo, xente. Esperemos que vos gustase este primeiro vídeo do curso sobre a segunda federación. Máis adiante seguro que traemos máis vídeos desta categoría sobre os equipos galegos. E nada, se vos gustou o de sempre, deixad un like, axúdanos moitísimo, suscribidevos a Cangle, tamén importantísimo, non costa un carallo, así que dade aí arriba o dediño. E nada, o de sempre, vémonos na vindeira aventura, no vindeiro vídeo de Non Vale Furar, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.